La ruta que se está publicitando este año es la Vía de la Plata que cruza la zona sur del casco histórico de Urense. Por eso, nace esta iniciativa Musgo, que llenará de música y otras actividades la plaza Sacoliarce y los jardines del Centro de Interpretación de las Burgas. Es una aposta moi forte de, de, de do festival, de dos promotores que estamos detrás, porque creemos que Musgo ten que ter tamén un punto de de ser prescriptor na cidade de, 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 bueno, de novas bandas e, de, de novas, e de novas músicas. Contará con tres grupos gallegos, algunos nacionales e outros incluso internacionales. A lo largo deste de mes se irán revelando máis detalles. Espero, como dice Aurelio tamén, que sexa a primeira edición de Moitas, porque nos eh, apoyamos proxectos que son fundamentalmente sustentables. Eh, eso significaría que o sería, non? E, e nada máis, deciros que, bueno, que aquí estamos, que aquí estamos como Xunta de Galicia a traballar co resto das administracións para facer que o Xacobeo do 2021 sea un dos máis exitosos e sobre todo dos máis participativos de historia. Esperamos que esta sea a primeira de moitas ediciones del festival.